Tras Salcedo, o Concello quere levar os criterios do modelo urbano á parroquia de Mourente. O Goberno local presentou o Plan Integral de Calmado do Tráfico para esta zona, que busca mellorar a seguridade viaria e a accesibilidade. A prioridade, como é obvio, como sempre, é mellorar a mobilidade peonil e ciclista en toda a zona de Mourente, neste caso para facer máis segura a vida dos veciños e máis das veciñas, porque, como moitos deles me confesaban, a veces era unha verdadeira odisea sair á rúa por medo a que te leve por diante un coche ou que un neno ou unha nena non poida xogar porque os coches pasan a toda velocidade. Como medida principal instalaránse 50 lombos nas estradas da parroquia. Segundo Ouviña, a súa colocación foi consensuada cos veciños nos diferentes encontros que mantiveron, tendo sempre en conta os criterios técnicos. Todas inclúen medidas de calmado de tráfico, estiveronse realizando a toda agora, e ao unir a todo o que vamos a realizar a partir de agora, neste momento, neste proxecto, coas medidas de calmado de tráfico, que facemos e que se poida vir andando por zonas de tráfico calmado dende Eirós ata Valdecorvos. É dicir, percorrer toda a parroquia de Mourente de cabo a rabo con seguridade e con protección fronte aos vehículos. Esta actuación conta cun orzamento de máis de 150.000 euros e ven sumarse os case 700.000 que xa investiu o Executivo local na reforma integral de Os Campos, os accesos ao casino mercantil, os Areas e a Rúa do Costado. Fora deste plan quedan o entorno do Colexio Vilaverde e a área de Montecelo, que contarán con actuacións específicas.